A tronada. Saíu á porta e mirou por o ceo. Estaba azul. Alguén lle preguntou desde dentro: "Que tal fai?" "Aínda non se ven nubes", respondeu, pero el estaba seguro. Tiña que vir. Doíalle unha perna e sentía como un niño de vésporas no corazón. "Vas quedar mal." Meteuse para dentro e pensou: "Non vou quedar mal, non." Sentouse nun banco e pediu outro vaso. As moscas facían un ruído como de rezo. El lembraba unha tronada do ano 40. Non se colleitara nin para a semente. Fora tamén por ese tempo. E viñara igual, unha dor na perna esquerda e nin cacho de nubes. O ceo era azul, como hoxe. Despois foronse xuntando uns nubarróns negros por riba do pico do mediodía ata que comezou aquel ruído xordo todo seguido, que durou deica a noite ben entrada. Marchara, con todo. O taberneiro di: "Virá con pedra, virá." Non conviña. Non tiña ganas de falar. Agora doille tamén a cabeza. Dentro de 2 ou 3 horas sabíao ben. Doeríalle a caluga. Entón non lle quedaría máis remedio que se tirar baixo o alpendre, sobre a herba, e se emborcallar como un can adoecido, e aguantar así toda a noite, sen pechar ollo, para amencer á mañá seguinte coas palpebras inchadas e a fronte adormecida. Ás 2:30 tocaron as campás, e non soou moito tempo sen que oíran, lonxe os primeiros tronos. A xente ia chegando á taberna. Xuntábanse, miraban pola fiestra para fora, de cara á rúa, que se ia enchendo pouco a pouco, dunha luz cincenta. A terra cheiraba queimado, ninguén falaba. A ilustre iluminou aqueles rostros espaventados, logo estremeceron as paredes. Aí está. As mulleres pecharon na trastenda e queimaron loureiro. Caeu pedra durante toda a tarde, rachou tellas e cristais, matou páxaros. Cando escampou saíron, e quedouse só, rebentábanlle as sens. Chuspiu e pensou: levou todo. Este ano as espigas estaban cheas. Doéame co peso, dixo pa si. Será ano de fame, soamente ficaría a palla tronzada, deitada sobre os regos, embarullada. Na rúa bateu cos que viñan das meses. Arrasou. Subiu as escaleiras sen ganas. Estaba canso. Pegou a fronte os vidros da ventá da súa habitación e abuliuse un pouco. Cargou a escopeta e baixou. Colleu o burro e foise cara ao prado da Fonte Moura. Ia ardendo todo por dentro. Levaba o corazón saltándolle na boca. O ceo seguía negro. Aínda alustraba máis para lá da pena alba. Un vento lene, triste, movía as follas. Era o único ruído. O demais estaba quedo, en silencio. Atopárono coa cara desfeita, como un tomate estoupado, e a súa beira o burro con fío de sangue fuxíndolle da boca. Cando me levaron polo corredor do patio, ao sentir o sol pousado na miña pel, dixen: "A ver, metín este dedo pola esquina dun ollo, levantando a venda por se vía algo, pero non vin nada, nin sequera unha pouca claridade, nada. Eu xa tiña a cousa medio tragada, pois pola Santa Lucía a mamá levoume a Paredes de ofreciendo. Aínda que me quixeron enganar, ben vía que a peregrinaxe era por min, porque non me deixaba chistar nin cantar. En cambio, a miña irmá ia xogando polo camiño, collendo os traloques e falando coa xente. E eu calado e a mamá dicíame: "Rézalle unha salve á santa." E eu rezando sen ganas porque o sol quentaba e o camiño era longo e malo, cabera 2 leguas todo polo monte. Eu lembrábame de cando levaron a nena ao Santo Benito, que tampouco lle daban a coubo facendo a rezar como me facían a min agora. Ela quería xogar comigo, pero non a deixaban. En troques, eu facía o que quería e ninguén me rifaba. E tamén se ve que hoxe na casa fago o que quero e a mamá non me regaña por nada e estáme sempre: "Queres tantiño mel? Prenda. Queres un pouco viño con zucre? Eiche traer pan blanco da vila." Ben se ve que é que me vou quedar cego. Onte rifáronme porque dixen que ao Camilo xa non lle quería por me dar coa pedra, porque só me rifaron onte. E a mamá, sempre que fala do Camilo, di que é bo neno e que non o fixo adrede, porque iso lle pasa a calquera. A mamá fala así porque sabe que quedo cego e para que non lle garde xenreira ao Camilo para toda a vida. En adiante vou ser como Nicolás, que anda cun caxato da casa para a aira ou da casa para a igrexa. E dai non sai, e o papá vese que anda triste porque fala pouco e antonte.
Cando me quedei dormido á hora do xantar, despertoume e dixo: «Dormiches de noite?» Respondinlle que sí, pero non era certo. Levo máis dunha semana sen pegar ollo. Cando me meto na cama, entrame unha pena negra no corazón e pónseme o sangue todo cheiño de formigas e acóchome ben abaixo e tápome pola cabeza e rezo. Pero rezar non se me pasa e sigo rezando para dormir. Pero debo ser moi malo, que xa teño tragado para min que o da cegueira debe ser un castigo polos meus pecados. Agora non, pero antes a mamá xa me dicía: ti és un pecadento e has ir ao inferno. E ben se ve que vou ir, porque rezo de Deus non me fai caso e non durmo. O verán que ven teño que volver a Santa Lucía do Ofrecido e sen ganas de xogar nin de estourar os estraloques. E se fai sol, aguanto, casi tamén fago penitencia polos meus pecados. Neste momento fai sol, meto o dedo por aquí, por unha esquiviña, e non vexo nada. Chámame a mamá: «Ramonciño, mande vostede, estás ben?» «Estou, compreiche algo». Miña prenda, o sol debeuse meter detrás do monte do Picuento. Daqui a pouco xa non virá noitiña, logo cearemos e despois iremos todos a dormir. Só de pensalo, encheme o sangue de formigas, unha pena grande e negrísima metese dentro do corazón. Claro, na sorte se tocoume a min. Eu penso que fixeron trampa, pero calei. Díxome o rata: vai. Eu non quería ir, digo a verdade. Pero cando o rata dicía vai, había que ir. O rata estaba tolo, segundo a miña nai. Pero eu penso que non estaba tolo, que era atravesado de mala lei. Vai, dixo outra vez. E fun. A casa de Don Domingo quedaba lonxe. Algo así como a 2 kilómetros. Tiven que dar un rodeo para non pasar por diante da zapatería do meu pai. Pensei: escapo para a casa e xa está. Pero collín medo. Ademais, ía calor e na casa no verán non se paraba cos moscas. Cheguei ao chalé de Don Domingo e berrei: «Zalo!» Ladraron os cans. Agardei un pouco e volvín chamar: «Zalo!» Cando apareceu, de seguida me dei conta de que viñes de dormir a sesta. Díxome: «Que pasa?» Eu díxenlle: «O rata agárrate no río. Cazou unha bolboreta moi bonita. Di que vayas, que che dá para a colección». O Zalo era tolo polas bolboretas. E o rata, que cabrón, como lle sabía dar co gusto á xente. Onde está o rata? No campo da bomba. Saímos correndo. Cando chegamos, o rata estaba bañándose no río. Ao nos ver, saíu. Virou ao Zalo con cara de atravesado e díxolle: «Ola, que é esa bolboreta?» O Zalo volveuse cara a min como preguntando. A verdade, eu non quería. O rata subiou e entre todos botáronse ao Zalo. Espírono e atárono a un amieiro. O Zalo choraba e a min derme ganas de chorar. Eso non se lle fai a ninguén e menos a traición. O rata chuspiulle ali, naquel sitio, e chamoulle caguetas. «Non se chora», dixo. Despois colleu un bimbio e pasoulle polas pernas e pola barriga sen lle dar. Botamos a sorte se tocoume a min. Quixen fuxir ou tirarme ao río, pero o rata miroume así, como mira el, e collín o bimbio. «Veña», díxenlle que non. «Mira, Rafael, que che tocou en sortes». Díxenlle que non. «Mira, Rafael, que te imos atar a ti». Non. «Mira, Rafael, que non me enchas». «Mira, Rafael». Pola voz souben que me ia dicir algo, que me ia dicir o da miña nai. Agarrei o bimbio e fume cara ao Zalo. Eu non quería, ben o sabe Deus, e deille no pescozo. Os outros berraron: «Máis!» Trinquei os dentes e sentín que me baixaban as báguas polos ollos e que non vía. E deille nas pernas, nos ombros, na cara, no peito. Sangraba e berraba, e os outros dicían: «Máis!» Eu non vía, e daba, e sentía co sol dentro da cabeza os chíos e os chíos do Zalo, que se me espetaban nos ouvidos. E daba: «Máis!» Doía-me o brazo de tanto subir e baixar. «Máis!» Cando mirei para o Zalo gañei medo. Sangraba por todas partes e comía nas moscas. Estaba como morto, non falaba. O rata e os outros fuxiron. Eu tamén fuxín. Eu non quería, digo a verdade. Díxenlle ao señor aquel, pero non me fixaron caso. Tamén lle dixen que fora por sortes, que me tocara a min, pero non me escoitou. Faloume do inferno e entón calei. Agora estou neste colexio. Aquí levo un ano. É primavera e non podo sair. Ao mellor saio para xullo. Onte levaronme á sala de castigos. Din que non se pode andar sós, que hai que xogar. Tampouco se pode andar a 2 en 2. A puta que os pariu a todos. Eu quero andar só para pensar. A mí non me gusta xogar ao fútbol nin ao frontón. Gústame xogar no lavabo. E non se pode, está prohibido. Pero polas noites, cando todos dormen, érgome e vou aos lavabos e xogo á guerra. Polo día collo moscas e gardos nunha caixa de mistos. Pola noite meto as moscas na pileta e abro ao grifo, pouquiño a pouco, paseniño. As moscas soben, foxen pola pileta enriba, pero eu doulles para baixo cunha palliña e afogan. É a guerra, afogan pouco a pouco. É o xogo da guerra. Un día colleronme e levaronme á sala de castigos. E chamáronme marrao por andar cas moscas nas mans. E que? Se non fose pola guerra, poderecía de noxo. No inverno, como non había moscas, xogaba con cachiños de papel.
pero non é tan bonito. Para xullo din que saio. O rata, ao mellor pensa que me esquecín. Está chegou. Ai, rata, está chegou. Eino de arranxar ben arranxado. Ela a pensar que somos amigos. Está chegou. Ai, rata, pesa ao río. El ben, que lle gusta moito. Xogamos aos submarinos. El xoga que lle gusta moito xogar aos submarinos. Primeiro paso eu. Paso 2 ou 3 veces. Despois que pase el. Eu escarranchome, el pasa por debaixo da auga entre as miñas pernas. E así 2 ou 3 veces, para que se confíe. Pouquiño a pouquiño. Paseniño. Entón, ala, cando pase, pecho as pernas e queda preso polo pescozo. Pouquiño a pouco, paseniño, como as moscas da A pila. rapaza do circo. Mirou pola fiestra. Víase a carpa do circo que se erguía entre os carballos do feiral. Está castigado. Cando ele saia, a sesión da tarde tería rematado. E despois de cear non o deixarían ir. A cousa empezou por culpa dunha aposta. Os de quinto estudiaban na aula segunda, que tiña acceso directo desde o portal sen pasar polas demais dependencias do colexio. Podían ver a rúa e meterse coas rapazas que pasaban sen que ninguén os vixiase. Cando viron a Ane, avisárono: mira a fresteciña do circo. El coñeceuna de casualidade. Unha tarde, a eso das 6, estaba sentado nun banco do xardín e advertiuno que se achegaba unha rapaciña loira, de melenas longas, vestida cun pantalón corto. Con acento francés preguntoulle onde podería atopar un médico. Acompañouna. Polo camiño, ela díxolle que era trapecista do circo e que seu pai, un antigo xendarme, atopábase malo. Pouca cousa, tal vez unha mala digestión, e que pedira que lle levase un médico. Ele apenas falou. Ao chegaren á clínica indicoulle: aquí. Ela deulle as gracias e invitouno a pasar pola taquilla, onde lle felicitaría un par de entradas para a función das 8. Foi. Antes de se subir ao trapecio, a rapaza vestía de pescadora, cantou. Na metade da canción dirixiuse á butaca que ocupaba el e botoulle o sedal da cana. Mentres lle dicía entre os risos: de todo, pica, pica, pequecito. Volvéronse a topar ao día seguinte. Despois víronse todos os días. Pasaban as tardes no río. Deitábase na area. Enterrábase. Nadaban. Ela faláballe de Marsella, de súa infancia. El pechaba os ollos e imaginaba aquela rúa frente do porto, os barcos que Ane despedía cun pano branco desde o faiado a tía Francius, Jules, como sería aquel Jules que lle dera o primeiro bico no portal. Era loiro como a min, e moi apencado. Lembraste dele? El tiña un sombreiro de palla sobre dos ollos, para tornar o sol. Volveulle preguntar: lembraste dele? Sentiu os labios dela que se pousaban nos seus. Foi como un trallazo. Unha ledicia branca nacíalle dentro do corazón. Despois bicáronse moitas veces, e ela apoiou a súa cabeza no peito dele. Pronto correu a noticia de que se vía no río. Na casa rifándolle. O que me faltaba, dixera seu pai, un fillo titiriteiro. Pero seguíase vendo as agachadas. Hoxe os compañeros de quinto desafiárono a que non é home de subila por aquí. Non o dubidou. Amosouse a ventá e chamouna: Ane. Subiu, recibiuna no vestíbulo e metéronse no laboratorio. Pecharon a porta por dentro e taparon o buraco da pechadura cun cacho de papel. Os de quinto arramaran barullo fora. El ensinoulle as bolboretas, as pedras, os lagartos e as cobras metidos en formol. Pediulle un alfinete e picouse nun dedo. Amosoulle o sangue a través do microscopio. Sabes unha cousa, dixo ela, que non imos mañá. Colleuna pola cintura e bicouna. En aquel momento chegou o director. Cando saía será xa de noite e terase que ir para a casa sen vela, sen explicar, sen dicir o que ocorreu. E despois de cear dirá: quero ir ao circo. E o seu pai responderá: non, entón irá á cama. E pensará: os vellos non saben. E os vellos, non tan vellos, na súa habitación nin sequera se lembrarán del e da francesiña Ane. E el ha de tardar en dormir, pero dormirá.
Mañá, ao se erguer, sentirase triste, máis triste que ninguén, e que ese Diane non o volverá a ver, nunca máis, nunca. Ergueuse moi cedo, marchou correndo ao campo da feira, no sitio do circo só quedaba un redondel. Como lobos. Agora pasou e xa non hai paragüeiro co arranxe, é mellor calar por se acaso. Por se volven e te unten e cherín veña vostede connosco, que che poden dicir, e te levan, que te poden levar. En vez de ali naquel cuartiño e pregúntenche, onde estaba vostede o sábado ás 2 da mañá? Eso, por che preguntar algo, e ti non sabes que dicir, e soltenche unha viaxe e aguantas porque aínda que non queiras, aguantas. Eduardo, aguantas ou pérdeste. Aguantas como aguantan todos. Anque despois os amigos che digan ti non tes o que ten que ter un home, porque se mo fan a min mordolle o corazón, que todo o mundo é moi valente, todo o mundo, pero xa se viu que cando entraron á taberna preguntaron polo Roxo, ninguén se atreveu a defendelo, e iso que todos eran amigos del, pero cando lle dixeron Roxo, veña vostede connosco, ninguén protestou. E agora o Roxo está procedendo e o mal foi del, que morreu por se meter onde non debía, que o tiñamos ben avisado, que tiñamos ben dito, mira, Roxo, que vas a acabar mal, mira que vas por mal camiño, pero ela teimudo e non fixo caso, porque volta con nós todos os homes somos iguais e temos dereitos. Home, sí, eso sabémolo todo, me cago na puta, tamén o sei eu, pero non se pode falar, que non, home, que non se pode e hai que aguantar e deixar os dereitos, e ás veces e a valentía unha beira e se mexan por ti. Deixa que mexen, que para o que van de levar, e de nada che vale que baila ali e lles digas aquí estou eu que son o irmán de Roxo e veño lles preguntar que fixeron do meu irmán, que como fígado o desgraciado que fose, que non che vale de nada e vanche dicir que eles non saben, que alá o xuez e a mellor collentolle mañán aparece ti tamén tirado nunha cuneta, e o que ten o azuque e che diga que non és home, que non o merecen de ser irmán de Roxo, dille que cale, que a vida é así o que manda, manda o que non manda nada, dígocho eu, Eduardo, dígoche de corazón que a ti non te enamoren para nada, Eduardo, para nada, porque o fillo é testigo de que lle dixeron ten que vir connosco para arranxar un asunto, e o teu irmán dixolles que non ía, que ele estaba bebendo e que non tiña ningún asunto que arranxar fora dali, e entón eles sacaron os pistolas e xa non falaron máis, e o Roxo mirou para os compañeros e preguntoulles, é que xa non hai homes, e eles calaron como mortos, pois outra cousa non se podía facer se non querían morrer todos ali, e naquele instante chegou a Sara e díxolles, a onde levan ao meu home? Pero non lle contestaron nada, que eu penso que eles ían cocidos, que o Roxo era moito home e tiña medo que se lles repuxera. Mandáronos subir á camioneta branca e marcharon con el cara ao monte de Sarnadoiro. O demais xa o sabes ti, apareceu morto dun tiro na cabeza. Agora xa pasou, e é mellor calar. Tamén calou o médico cando lle levaron ao fillo. Sonche cousas da vida e dos homes, que somos como lobos uns para os outros, como lobos, Eduardo, dígocho eu, como lobos.